Boa tarde. O primeiro que vamos a facer é poñernos de pé e agardar un minuto de silencio polas víctimas do siniestro do ferroviario destes días de atrás. Moitas gracias. O asunto que nos trae hoxe é a sesión plenaria ordinaria do Concello de Ponteceso con un número de expediente 2026-G010-000002. Na orden do día, na parte resolutiva, o punto número 1, señor secretario. A aprobación da acta da sesión de decembro de 2025, ya aprobada o PDI, sabe que le aporta por rectificación. Moi ben, José Manuel, Fátima, Roberto, Juan, Xosé Lois. Aprobada. Ben. Segundo punto do orden do día. Ben, en segundo punto, versa sobre a aprobación do Plan Provincial de Cooperación do Servicio de Competencia Municipal, Plan Único Concellos POS máis 2016. Depois, na comisión informativa, pasouse a votación do asunto como dictamen na citada comisión informativa celebrada o 30 de xaneiro de 2020, obténdose o seguinte resultado: 2 votos a favor do Partido Popular e adiante por Ponteceso, 3 abstencións, unha do PSE da PSOE, do BNG e de APIN, quedando, por lo tanto, dictaminado favorablemente para elevar unha corporación. Ben, a proposta que traemos ao pleno do equipo de goberno é a seguinte: o Concello de Ponteceso correspondelle do POS unha cantidad que é a seguinte: 715.044,03. Esta cantidad sale de dúas achegas importantes: a achega provincial do 2025, que son 368.037,37, e a achega provincial do 2026, que son 347.006,66. Isto dá un importe, como dicía antes, de 715.044,03. O que quere esta corporación é que este POS 2026 destinalo a financiamento dos gastos correntes. O importe mínimo do plan complementario que os concellos teñen que presentar no POS Plus 2026 é o do 25% da achega provincial do 2026. Ou seja, deses 347.006,66, ese 25% serían 86.751,66 que tendríamos que levar a obras, e o Concello, con ese porcentaxe, o que fai é destinar 133.142,25 a camiños na parroquia municipal de Tella. 3 obras neses 133.142. Pista que vai desde na pista que sube antes do taller de Ramiro e que bordea a casa de Luís de Autoescuela máis que acaba no estanco. Pista número 2, a que vai desde a carretera Xeral hacia a casa de Marcos Ordóñez Barca, no Alto de Tella. Pista número 3, pista que vai desde a carretera Xeral e que pasa por diante da casa de Adolfo, de José Ventura, e acaba outra vez na pista que sobrepasa a Tella pola parte superior. Esas son as 3 obras que se meten neste POS. Ben, José Manuel, ten turno da súa palabra.
Bueno, tanto os plenos da anterior legislatura con debates intensos propiciados por grupos que agora están no goberno para que o anterior alcalde non dispuxera libremente de fondos do plan único e agora os propios grupos fan exactamente o mesmo, é dicir, presentan un plan único na que casi todos os cartos, menos os que obliga, pasan a ser de gasto corrente. É dicir, volvemos aos tempos de antes. Usar eses cartos de un xeito caciquil, repartindo favores por parte das chamadas forzas vivas das parroquias, e que volvan a aparecer os camións con formigón, con aglomerado, para mercar o voto, porque recordamos que queda só un ano para as próximas eleccións, entonces hai que empezar xa a traballar que se note máis aínda o caciqueo destas cousas. Creo que se deberían priorizar cales son as obras que son necesarias, actuar dun xeito máis objetivo e pensar máis no beneficio da veciñanza. O resto, volvo a dicir, é nada máis e nada menos que caciquear. Vamos a ter uns cartos para que, dividindo os cartos en obras menores, podamos facer cousiñas para este veciño, porque eu recordo no ano 2011, é un paréntesis, no ano 2011, nas eleccións de 2011, empezamos a campaña nunha aldea e fomos por todas as casas, claro, e nunha delas unha señora maior, que xa morreu, contounos que nunca máis volvería a votar polo Partido Popular, que estaba moi en contra de aqueles momentos do señor Pose Facal, bueno, unha película de vaqueros total. E entonces dixemos, os que íamos na comitiva, dixemos, coño, ao mellor temos un voto. Pero, casualidade, que dalía 3 días chegaron os camións, encheronlle o corral, que era propiedade dela, era propiedade privada, encheronlle de formigón e acabouse o voto que podíamos ter. Isto é como va a funcionar. É a triste realidade. Vamos a facer cousiñas cos cartos do plan da Diputación, en vez de buscar cales son as obras necesarias en todo o Concello, buscamos cousiñas para ir contentando a veciñanza con parches e, sobre todo, con caciqueo. Nada máis. Fátima, ten turno da palabra. O meu voto vai ser unha abstención, porque igual que no resto de ocasións nos que trouxo vostede o POS, volvolle dicir que faltou comunicación, faltou conversa con todas as forzas políticas, coa oposición ao completo, simplemente destinan sobre o papel eses cartos a gasto corrente. Agora explicarán que en realidade sí que os van a destinar a obras porque fan vostedes a maxia de biribicloque. Bueno, pois como non sabemos realmente cal é ese destino de obras que por detrás sí que se lle vai dar a estes cartos, nos ímonos a abster porque pensamos que non están facendo un bo uso destes recursos. Roberto Andrade, ten turno da palabra. Despois das negociacións mantidas co alcalde, tras analizar o traballo efectuado durante estes casi 3 anos de legislatura e tras consensuar unha línea de traballo e proxectos ambiciosos para este exercicio 2026, votaremos a favor desta proposta a prol da estabilidade orzamentaria e institucional do Concello de Ponteceso. Moitas gracias. Juan Ramón Torrado, ten uso a palabra. Votaremos a favor. Xosé Lois, ten uso a palabra. Gracias, alcalde. Boa tarde a todas e todos os veciños que están aquí
e os que nos verán despois en diferido tamén a través das redes sociais. O Partido Socialista sempre vai a votar a favor do Plan de Obras e Servicios da Diputación da Coruña, porque nunca vamos a permitir cos nosos votos que se perdan cartos para o noso concello. Despois xa lle toca ao alcalde máis o equipo do goberno que o apoia distribuílos. Nos dixémoslle a verdade aos veciños, dixémoslle que viñan cartos da Diputación, que tamén se podían pedir cartos á Xunta de Galicia, que Augas de Galicia que estaba invertindo cartos, por exemplo, para levar auga a anos e máis probablemente o novo polígono que quere facer Cabana desde o río Anllóns e que era unha inversión de máis de 1 millón de euros. Entón, agora vemos que nos dixémoslle a verdade aos veciños, vale? Entonces, neste momento non hai un proxecto para esos lugares de Cores que están sin auga, neste pos, entón sí que lle vamos a pedir ao alcalde que lle diga aos veciños e ás veciñas que vai a facer para garantizarlles o abastecemento. Igual que agora hai unha época intensa de choivas, tamén pode vir un verán moi seco, como o que tivemos o verán pasado, un agosto terrible, incluso con incendios. Hai moita preocupación nas aldeas pola falta de infraestructuras cando non teñen un abastecemento suficiente. Entonces sí que lle vamos a pedir ahora mesmo ao alcalde que lles dea unha resposta. Necesidades hai moitas nas parroquias, a nos están chamando moitos veciños alertados polo deterioro que están vivindo as pistas, que só hai prácticamente nada máis que un rebacheo puntual. Vostede outro día viu no que eu comentei aí na Agra de Tella, o que provoca que as pistas de terra se encontran coa pista asfaltada e incluso nunha curva, e o non haber, digamos, un hormigonado hacia dentro desa pista, cada vez que chove moito ven a grava encima da estrada. É un problema de seguridade vial, aparte do deterioro da pista por culpa desa escorrentía. Pero que hai exemplos en todas as parroquias. En Anllóns teñen moitas queixas. Por qué? Porque a Diputación fixe unha campaña informativa para que todos os veciños souberan en que se destinaron os cartos dos últimos anos de obras da Diputación, vale, que decide o Concello, decían, que Anllóns non aparece, é dicir, que non aparecía nos últimos anos ningún investimento na parroquia de Anllóns con cargo aos fondos da Diputación. Entón, claro que se queixan porque ven que hai un deterioro das vías que non se asfaltaron nos últimos 8 anos que gobernou o PSOE malo tripartito, que sí que se fixe unha aposta moi importante pola parroquia de Anllóns e polas pistas con aglomerados e outros arranxos, pero que hai en todas as parroquias. Tamén, de Limiñó aos Barreiros, estánnos dicindo que non se pasa, que hai moitas necesidades. E despois, derivado tamén desa vaga de lumes tan intensa que sufrimos no mes de agosto, pois Corma Aldea, o Couto e a Graña están preocupadas polas obras de prevención de incendios, as pistas preventivas, os novos hidrantes. É dicir, hai moitísimas necesidades. Como dixo moi ben José Manuel antes de Apin, pois neste pleno houve moitísimo debate porque se dedicaba demasiado diñeiro a gasto corrente e non a obras. Incluso houve xente que xustificou votar en contra do POS porque había demasiado inversión a gasto corrente. Entón, bueno, donde dije digo Diego. Agora facemos o contrario. Nós non queremos tampouco facer ese revisionismo, vamos a votar a favor do POS, pero sí que lle pedimos ao alcalde que lle dé a resposta a esos veciños e veciñas que están preocupados pola falta de inversión nas súas parroquias e nos seus barrios. Anllóns, Casa dos Veciños, feito. Saneamiento, pos adicional 1 deste próximo ano. Brantoas, esta anualidade, Brantoas de arriba, Brantoas de abaixo, pista, Edar, Faro, pista, Santa Mariña, pista. Carballido, Brixería, pista de Brixería feita, Lestimoño, se ustedes queren, senda, nós fixemos a aportación. Cores, Santa Cruz os Torrados, Iglesia, aparcamiento, Almacén de Paco, pista feita. Cores, Vilasuso, abastecimiento. Cores, local social, Casa do Maior. Limiñoa, Ourada, pista de aglomerado. Limiñoa, Marquesina, Nemeño, aparcamiento comprado. O próximo POS,
Bardallo, abastecimiento. Corma Aldea, Marquesina, parada bus feita. Toural, pista de hormigón feita. Casa de Aurelio, estes días feita. Gustín, abastecimiento feito. Corme Porto, Rúa dos Condes, Calle Santander, General Mourelle, Plaza do Campiño, feito. Próximos días, inicio, Faro do Roncudo e a próxima Casa do Maior. Langueirón, abastecimiento 1, que deixaron ustedes listo. 2, que deixamos nós, aglomerado de todas as pistas, e agora vai Casa dos Veciños. O Couto, Carretera General Senda, compra do aparcamiento, Cosa do Maior 2, o Xungal, próxima senda con Agader. Pazos, pista cooperativa Vimieiro, pista Meixenda aglomerado, pista Casa da Nai de Xiro hasta a carretera de Langueirón, senda do Plan Urbe, Iglesia aparcamiento, sendas e vías de servicio listas. Ponteceso, pista da Bouza que vai no próximo pós, parque infantil no próximo pós, Campo da Feira, obra que deixou usted aceptada, feito, pista Casa de Sara, lista, senda do Río Anllóns, listo, mirador do Río Anllóns, nos próximos días, fogón do Anllóns, aparcamiento do día, feito, canalización de ríos, reunión día 19 con Aguas de Galicia. Tallo a Bugalleira, pista Bouzacova, Marquesina na Noria, vía de servicio na Noria, vía de servicio Eliseo. Próximos días iniciamos pista Rieiro. Tella, local social de asociación, listo. A Gándara Palás, listo. Estas dúas obras que dixen, 3 obras que dixen ahora, no próximo pós. Parada de bus na Casa de Amable e entrada ao polígono. E Xornes, que vai no próximo pós, pista que vai á Casa de Quintela e pista que vai á Casa de Turismo Rural. Non teño máis que responderlle. Ben, alguén ten que ter turno da palabra? Sí. Veña, aí o ten. Ben, gracias por informarnos das obras que fixo vostede. Fastidiaría que estivera vostede 4 anos aí e que non fixera ninguna obra ni ningún servicio. Pero o que máis me fastidia, vamos, eu vou votar en contra e vou dicir o porqué. Dicir, vou votar en contra porque, primeiro, non hai ningún problema, porque xa vexo que todos están moi de acordo con a súa forma de actuar, e eu non estou. E segundo, porque vou votar en contra porque digamos, a forma de actuar, de facer, de coller esos cartos e, volvo a repetilo, e metelos, digamos, no gasto corrente, para min é caciquear cos cartos da xente. E a probas xa se verán, non tardan moito, xa se verá como funciona o Partido Popular, en concreto, algúns partidos máis, non é o Partido Popular, pero agora estamos falando de usted. Entonces, pois hasta estou contento de ser o único a ovella negra da familia e nunca votei en contra, máis que precisamente na anterior legislatura, cando tiñan que ir os cartos para gasto corriente, eu non quería, xunto con moitos máis dos que había no Concello, e que agora van a votar que sí. Nada máis. Fátima. Sí, eu reitero que me vou abster e pediríalle que explique isto, non? Porque primeiro dá lectura ao uso que se lle vai facer ao POS oficialmente e di que se vai a destinar o 25% porque é unha obriga das propias condicións deste POS a obras, en concreto a pista Sentella. Pero despois nesta enumeración un pouco así onde cabe todo, porque aí van obras que xa estaban previstas anteriormente ou que xa estaban en marcha, que se remataron agora, obras que aínda están sen facer, inclúe vostede, nomea, obras que asigna ao próximo POS, cando ven de relatar que o que se vai facer co POS e non nomeou estas obras, simplemente dixo pista Sentella. Entón, se de verdade vai para obras, por que non vai todo por obras? Por que o destinan? Por que buscan esta fórmula tan oscurantista sen pasar con transparencia polo pleno? Sorpréndeme que siga, e que o reitere, e que o diga, que o veña de dicir tan ricamente. A min
abrállame e voume abster. Non vou votar en contra, pero sí que me vou abster. Roberto Andrade. Juan Vidal. Xosé Lois. Gracias. Ben, nos imos aproveitar este breve segundo turno de palabra para seguir pedíndolle ao alcalde que lle dea unha resposta á veciñanza de Cores que nos pediu axuda porque necesita saber cando vai a ter abastecemento. Entón, pedímoslle que non ignore esa necesidade. Agora fixo unha relación aí de pretendidos logros do seu goberno, misturando marquesinas que o mellor ponas a Xunta, que ni siquiera as pon o Concello, puxéronse moitas anteriormente, fixéronse moitísimas obras de todo tipo, de Diputación, da Xunta, etcétera, etcétera. Nos, neste caso, sí que queremos que, por favor, encarecidamente, lle pedimos que lle dea unha resposta aos veciños que están preocupados polo abastecemento nas súas parroquias e que non teñen un proxecto de abastecemento neste pozo. Vostede sacou o tema das sendas con alcantarillado e saneamento da Bouza e Lestimoño. Nos preguntábamos noutro sitio das iniciativas, porque é un tema que nos preocupa, pois aproveitamos tamén para pedirlle que nos explique si efectivamente, sin aprobar o orzamento de 2026, que entendemos nós que é a condición aprobar o orzamento de 2026, que agora non o temos aprobado, si está esa aportación prorrogada. E se é así, está prorrogada, é dicir, que continúa a tramitación en Diputación da licitación desa obra tan importante para a parroquia da Graña e para os lugares de Ponteceso como a Bouza, pois, se vai para adiante, pois, neste caso, pois temos que felicitarnos todos como Concello e como Corporación, porque é algo que creo que suscita a unanimidade, vale? Unha inversión de máis de 1 millón de euros entre o que é a obra, a aportación de Diputación, a aportación municipal e as expropiacións que se pagaron por Diputación para facer posible esa senda con saneamento e abastecemento. Entón, pois, aproveitamos para que pedirlle, por favor, ao alcalde que dé a resposta a esas dúas inquietudes, que aclare o tema da senda e, sobre todo, que lle dé unha resposta á veciñanza que pediu esas obras de abastecemento tan necesarias. Moi ben. Reitero, agua da zona da parroquia de Campara, Cores, esa zona. O único proxecto que vai para o ano que ven é a agua de Bardallo. Repito, por terceira ou cuarta vez. A única capacidade que ten o Concello para poder sacar ese proxecto é, para o ano que ven, Bardallo. Manteño o meu compromiso. Vale? Senda de Lestimoño. Non vou a replicar máis a eso. Nós fixemos o que tiñamos a facer. Estamos pendentes, usted sabe ben que estamos pendentes de aprobar o orzamento, necesitamos saber a que líneas de subvención nos vamos a coller, por eso intentamos retrasar un pouco o orzamento, e mandouselle o ano pasado unha retención de crédito, a futuro mandouse unha retención de crédito co presupuesto, este ano faise facer igual. Entón, cada Diputación que licita a obra, que liciten a obra. É a Diputación que non ten que licitar. En canto que me dicía José Manuel e Fátima, díganme que concello, que poucos concellos de toda a comarca, casi de toda a provincia, non meten o POS a gasto corriente. Vale? Que poucos concellos hai. Vale? E ainda que iso houbera, eu vou facer un presupuesto onde estas obras que dixon que iban, van a ir. Eu non minto. Vale? Eu non digo aquí que vai a ir agua de Bardallo e pois engaña a xente de Bardallo. Non. Eu o que digo é dos 600 e pico mil euros do proxecto de levar agua a todas as parroquias desa zona, non só podemos acometer para a próxima anualidade Bardallo. Vale? Porque temos que compartir con 331.000 da senda de Lestimoño, máis os 250.000 do saneamento de Anllóns, entonces a capacidade que temos para o ano que ven é Bardallo, non temos outra. Entón, eu non ando con tonterías. Vale? Nós metemos a gasto corriente e no próximo presuposto vades ver o anexo de inversións, como se fixo o ano anterior. Entón, tan pronto teñamos o orzamento, enseñarémolo e veredes as inversións que van. En canto, por último,
En canto ás marquesinas, os Elois, dígame que marquesinas puxo usted nos seus mandatos. Sabe cantas? 0. Nós estamos saneando todas as marquesinas e todas as paradas de bus deste concello. Se había xunta, se había como usted queira. Este señor, xa lle dixo moitas veces, vai ganar usted en andar. Díxome aquí unha vez no pleno que eu non traballaba. Tiña claro que traballo moito máis que usted. Non lle ganaría en nada, pero en traballo paso-lle por encima. Paso-lle por encima. E a todas as portas que eu tiña que ir, vou ir. Vale? E teremos máis marquesinas tamén. Levamos 5, imos ter máis este próximo ano. Este tranquilo. Pero nós fixemos Tallo, a Boelleira, fixemos ora Pazos, que a vamos poñer na vía de acceso, en Navío, fixemos Aldea de Corme, fixemos Limiñoa, e vamos seguir así, nese plan. Unha por unha, a máis cores. Vale? E vamos seguir con algunha máis este ano. Pero nós o que dicimos, cumprímoslo. Nós non prometemos puentes no río, non, nós prometemos marquesinas. Cousas normales. Nós somos de persoas normales. Procedemos á votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Ben. Siguiente punto de orden do día, señor secretario. Ben, para poder constar que a Comisión Informativa de Asuntos Preparatorios do Pleno reunida o 30 de xaneiro de 2026 dictaminou sobre o seguinte asunto: cambio de uso dotacional dun sistema local de espacios libres e zonas verdes a un sistema local de equipamento educativo e sociocultural en lugar os Melcos, en Langueirón. Ten os informes técnicos e xurídicos favorables. Este cambio de uso, porque vende a dotarse por maioría absoluta do número legal de membros da corporación, e pasouse a votación do dictamen obténdose o seguinte resultado: 2 votos a favor, un do Partido Popular e un de Adiante por Vimianzo, e 3 abstencións. Por Ponteceso, perdón. E 3 abstencións. Unha do PSDG, PSOE, un do BNG e un de APIENESCO, quedando, por lo tanto, dictaminado favorablemente para elevar ao pleno da corporación. Ben, o que traemos hoxe neste punto do orden do día, en Langueirón, dentro do pacto que habíamos feito cos partidos de apoio do goberno, queríamos facer un centro para que tuvera múltiples usos. O que necesitamos agora é que o pleno que axude a modificar é que o que hasta ahora era un sistema local de espacios libres que pasa a ser un sistema local de equipamentos docentes, socioculturales e veciñal. Entón, traemos isto ao pleno, creo que é algo bo para a parroquia de Langueirón e, sobre todo, nós seguimos cumprindo as promesas que fixemos no seu día e que son pactos firmados aló polo ano despois das eleccións que estamos cumprindo un por un a rajatabla. Moi ben, José Manuel, ten uso da palabra. Non me vou a poñer ao tema, quer dizer, vou votar favorablemente, pero quero recordarles que o normal, o que sucede normalmente é, se se vai facer unha obra, pois empezar con tantos asesoramentos como teñen, porque se collemos o listado de facturas, hai empresas de asesoramento que isto nin a NASA, de verdade. 18.000 por un lado, 19.000 por outro, 17 por outro, unha cousa así xa. É máis, é un asesoramento que pon así, asesoramento. É dicir, xa yo dixen unhas cantas veces, as facturas así non sirven absolutamente para nada. Podemos discutir durante 6 meses, pero se pon asesoramento. Ben, pois con tantos asesores, con tanto asesoramento, resulta que fan un proxecto sobre unha caseta de madeira que non é tal reforma, porque non cabe, non ten sentido facer unha reforma sobre unha caseta de madeira vella, senón facer algo, non? Pero fan isto e antes de facelo deberían mirar a ver se se podía facer ou non. Eu entendo que é así, e despois empezar a facer o proxecto e esas cosas.
Pero non, fan proxecto, inventan, e despois danse conta que non se pode facer ali. Nada máis. Ben, Fátima, ten a súa palabra. Sí, o meu voto neste caso tamén vai ser favorable, pero bueno, me quedou sen responder no punto anterior, porque sacou vostede o comodín do que fan os outros concellos. Eu non sei o que fan os outros concellos, eu estuve aquí diante de vostede. Eu non sei o que fan os outros alcaldes, sei o que fai vostede. Eu non sei cales son os antecedentes dos outros concellos. Eu sei cales foron os antecedentes deste pleno nos mandatos anteriores. Vostede, eu non sei o que fan os outros alcaldes, sei que vostede, dende que chegou ao cargo, presumiu en todos os sitios de facer as cousas conforme a legalidade e estrictamente seguindo como deben ser as cousas. Pois para min, dicir que certas obras nesa enumeración van co seguinte pos, pois se vostede quere dicir que non é mentir, eu pídolle que sexa riguroso, porque esas obras non van con cargo ao pos. O pos vai no dedicar vostede a gasto corrente. Entón, se non quere que lle diga que minte, polo menos sexa vostede rigoroso e non utilice medias mentiras intencionadamente. Roberto Andrade, ten a súa palabra. Votaremos a favor e aproveitaremos esta modificación legislativa recente do 1 de xaneiro para isto. Juan Vidal. Xosé Lois. Ben, o Partido Socialista vai a votar a favor dos proxectos como sempre fixemos nesta legislatura. Evidentemente, Langueirón ten unha serie de eivas moi importantes en servicios públicos e imos apoiar esa estrategia, se ben, pois non imos a aceptar as mentiras que está proferindo o señor alcalde, dicindo que non se fixeron nunca marquesinas hasta que chegou el de alcalde. A ver, eso é falso. A ver, pedíronse moitas máis das que se instalaron, pero, por exemplo, eu, así de, sin ter feito un estudio tan exhaustivo, a marquesina do Quente en Xornes sí que se puxo na pasada legislatura, a da Bugalleira tamén. Na Praza do Relleno hai unha marquesina, si ben non está moi ben mantida, hai anacos do tellado que están caendo e non se reparan, os bancos que estaban destinados a que a xente que espera debaixo non se molle, estrícanse pola praza adiante e sácanse non sei para favorecer a quen, pero os bancos esos tiñan que estar onde teñen que estar, debaixo da marquesina, porque hai moita xente collendo bus aí todas as mañás, por exemplo, os nenos e os pais que van ao Colegio do Pondal, moitas máis persoas que collen o bus, é dicir, que sí que se fixeron marquesinas. Entón, a ver, eu non quero facer un debate monográfico das marquesinas, porque non é o destino deste pleno nin deste punto, pero tampouco hai que entrar en mentiras. Mire, nós estamos enfocados no importante, e cando lle dixemos que non traballaban, que cobran e non traballan, é porque Ponteceso perdeu 97 habitantes o ano pasado e non vemos unha estrategia clara de concello para darlle a volta a isto, para decir, imos facer de Ponteceso un sitio atractivo para invertir, crear empresas, que a xente viva aquí, unha estrategia de vivenda, de atraer a xente xoven. Vale, vemos que non hai un traballo como se facía antes por conseguir inversión no polígono, ampliación do polígono, perdemos a orientadora laboral e non pasa nada, en 3 anos non fixeron unha ruta de etapas, un dos poucos concellos que non vai a Fitur a promocionar Ponteceso, pérdense actividades para nenos e tamén para maiores, que antes había actividades e agora hai certas actividades que xa se abandonaron. É dicir, chega a Semana Santa, que é temporada alta turística, e o goberno marcha de vacacións, ou non sei o que fan, pero non fan a feira marisqueira, que é unha feira moi importante, que enchía Ponteceso de xente, nos pon no mapa turístico galego e incluso nacional, vale? Porque viñeron grupos de referencia nacional, como La Guardia, que viñeron a cantar aquí. Entón, nós por eso lle pedimos traballo, porque os retos que afronta o Concello, si ben o tema de Langueirón é moi positivo que se faga, e o Gallá se fagan moitas actividades en Langueirón e se fagan nas parroquias,
Eu lembro un libro que se fixera sobre o patrimonio de Langueirón, que fora Xornes, que tuvera moito éxito esa edición. Pois o Gallá se fagan moitas actividades nas parroquias e nos ímolas apoiar, pero sí que necesitamos máis traballo, máis énfase, máis ideas e máis empuxe entre todos. Puxen antes o exemplo da senda. De verdade, queremos concreción. Vostede di que están esperando orzamento pola subvención. Non, orzamento fais en setembro. En aprobación provisional e definitiva en decembro. Entón, eso non é excusa. Nós queremos que vaya para adiante o proxecto das sendas. Entón, se nos pode decir se efectivamente esa aportación hoxe en día está garantizada, pois tamén yo agradecemos. Pero, por favor, non vamos a entrar ahora no debate de Marquesinas sí, Marquesinas non. Imos apoiar os proxectos positivos para Ponteceso, pero imoslle pedir un cambio de rumbo, porque vemos que Ponteceso non vai ben. Tal como está, vamos cara atrás, non vamos cara adiante, vamos cara atrás. Moi ben. Se fai favor, cando salga, chama o seu jefe a Madrid, xa que di que os orzamentos que se fan en setembro, chame o lá a Madrid e dille que empezo. Dígalle que empece, saca o orzamento. Chama lá, que usted ten relación con el, e pídelle que aprobe os orzamentos do país, que nos beneficia a todos, que estén aprobados, e que o saque. Este Concello vai nos aprobar, non se preocupe. Nós, o ano pasado aprobámoslo, o anterior aprobámoslo, este vámoslo volver a aprobar, na fecha que o equipo de goberno estima oportuna. Pérdida de habitantes. O próximo pleno lle traer aquí a todos a pérdida de habitantes que tuvo este nos últimos 8 anos. Fitur, 8.400 euros, costa ir a Fitur. 8.400. Que o sepa todo o pueblo. Este alcalde decidiu non ir a Fitur. Pero sabe que fixo un cambio? Con esos 8.400. É un pouco máis. Poñer a oficina de turismo a funcionar durante 4 meses no verán. Vale? Esa é a diferencia entre os temas eu. Você vai ser para Madrid de paseo, saca fotos que salen en titulares da Voz de Galicia, e eu non necesito ir a Madrid. Vale? Nós o que facemos é apostamos pola oficina de turismo. Contratamos unha empresa, poñemos aí 4 meses e intentamos dinamizar, vale? O que podemos, o que somos capaces. E usted veme a min falar de Fitur. Tan siquiera, por favor, teña un mínimo de decoro. 8.400 euros, presupuesto para ir a Fitur, 8.400 euros. Este alcalde dixo, non se vai a Fitur. Estou moi orgulloso desa decisión. Moi ben. Procedemos á votación. Votos a favor deste dictamen de propuesta. Votos en contra. Abstencións. Ben, seguinte punto de orden do día, señor secretario. Pasamos á parte de control. Dase conta das resolucións da alcaldía desde o 10 de decembro de 2025, o número 936, comeza o novo ano con número 0, pasamos ao 26 do 2026, que está aquí, do 30 de xaneiro, vale? Ben, algo que decir, José Manuel, Fátima, Roberto, Juan, Xosé Lois. Ben, seguinte punto de orden do día. Mocións de urxencia. Vale, a primeira moción que se presenta é unha do equipo de goberno e do apoio de goberno, donde o que facemos é solicitar ao Pleno a autorización para solicitar a Axencia de Turismo de Galicia a declaración de Festiletras como festa de interés turístico de Galicia e facultar ao alcalde para cantas sesións sexan necesarias para cumprir dito acordo. Ben. Hai que votar, non? Vale, votamos a inclusión deste punto no orden do día. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Ben. Hai máis de 7, co cal pasas a inclusión para o seu debate e votación. Ben. José Manuel, ten turno da palabra. Xa expuxo. Intentamos levar a declaración das festiletras como festa de interés turístico en Galicia. Non hai máis... É que non entendo moi ben como outras veces
as mocións de urxencia non se poden presentar e hoxe aparece así, de repente, eu non recibí polo menos documentación de ningún. Bueno, estamos sempre igual. Que? Usted recibiu a documentación como a todo mundo. Como a todo mundo. Pero eu non recibín a documentación. Eu nunca lle privo a nadie, nin nunca lle digo a nadie aquí que non envíen a documentación. Esta moción non chegou. Non creo que a recibira ninguén. É que Alguén a recibiu? Recibiu? Recibíchela vos no correo oficialmente como como documentación ordinaria do pleno? sei que chegou hoxe, non podemos descargar algo, chegou un correo, non? Nos presentamos Non está dentro desa... No, de hoxe era a convocatoria da Comisión de Transparencia e a documentación da Eu entendo que conforme ao regulamento isto é posible, non está fora do regulamento, pero eu pido que por cortesía se faga chegar a... É que outras veces que eu presentei algunha e dixeron que non se podía presentar. A moción, o Partido Popular e o equipo de goberno presentouna fai 3 días. Se a persona responsable do Concello en enviar a documentación do pleno se lle traspepelou isto, pido disculpas e asumeu a responsabilidade. Pero nós presentamos esta moción en tempo e forma. Eu non discuto que se presentara en tempo e forma. Vale, pois se non lle chegou, asumeu a culpa. Asumeu a culpa, é responsabilidade miña. Vale, pero que fui presentada en tempo e forma, poden ir ao registro, ver que día o presentamos por registro e que día presentou a Fundación por registro tamén. Entón, hai un error, asumo como tal e pido disculpas, só faltaría. Non teño nada que presentar. Vale, pode ora, se queres, poñer... Non, que non teño nada que presentar. Vale. Fátima? Non, eu non vou debater sobre un documento que non vine, que non se me presentou. Non vou votar en contra, porque de feito é algo co que a priori estaría de acordo, pero simplemente por amosar o meu malestar por este procedimento. Tamén o PSOE penso que rexistrou mocións ou non, sí que mas fixo chegar directamente. Entón, eu creo que cando se rexistra unha moción, que na rexistra pode estar pendente de se chega ou non chega e facela chegar ao resto se non ven por os cauces ordinarios, como temos feito noutras ocasións. Entón, voume abster. Adiante por Ponteceso, Roberto Andrade. Conforme o que xa se falou co señor alcalde, estes pasados días, pois votaremos a favor desta moción. Moitas gracias. Ben, Juan, Ramón. Ben, Xosé Lois. Moi ben, nos imos apoiar, por suposto, esta moción, o traballo todo que faga o goberno para conseguir esa declaración de interese turístico, cumple sobradamente as condicións. En Ponteceso hai 2 ou 3 tradicións que eu creo que poderían entrar na declaración de interese turístico de Galicia. Temos a Feira das Favas, que é moi antiga, creada pola Asociación de Empresarios de Ponteceso, despois continuada polo Concello. É unha festa que nós queremos que pode ter moito máis desarrollo do que ten, é moito máis éxito de público e de influencia, pero sí que podería ser tamén froito dese intento de declaración como interese turístico. Despois tamén a Festa do Raxo ten moitísima antigüidade tamén, e tamén cumpliría sobradamente as condicións para ser declarada de interés turístico de Galicia. E a festa que temos de interese turístico, que é a de Corme, a do Percebe de Roncudo, que a festa máis exitosa arredor do marisco de toda Galicia, competindo quizáis coa festa do marisco do Grove, pois sí que poderíamos aspirar a que fora declarada de interese turístico nacional. Todo isto hai que facelo agás a Feira das Favas que organiza o Concello, pois en colaboración ou en coordinación coas entidades que organizan esas festas. Pero creemos que é positivo para o Concello, é un Concello Ponteceso no que a gastronomía ten un peso moi importante, e é moi importante que sexamos conocidos
pois polo ben comer e pola calidade dos nosos produtos. No caso do Festiletras, pois é un produto cultural moi original, que non hai prácticamente ninguna aldea de Galicia. Agora están en Culleredo pois organizando un festival que semella algo moi semellante ao que se está facendo aquí na aldea do Couto, así que, por suposto, vamos a apoiar todos os esforzos que faga o Concello coa Xunta de Galicia por conseguir esa declaración. Ben, procedemos á votación. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Primeira moción do Grupo Municipal PSDG-PSOE, señor Xosé Lois. Gracias. Ben, a primeira moción... Espera. Perdón. Se quer explicar un pouco... Vale, explícale, depois votamos a inclusión, vale? Moi ben, pois a primeira moción é relativa, como di o seu título, a posta en marcha dunha campaña urxente de vivenda protexida polo Concello de Ponteceso. Ben, votamos a súa inclusión no orden do día. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Votos a favor e abstención. Vale, Xosé Lois para a exposición do... Moitas gracias polo voto favorable á inclusión. Como decíamos, esta moción defende a posta en marcha dunha campaña urxente de vivenda protexida polo Concello de Ponteceso. Ben, decimos na exposición de motivos que notamos a falla dunha política activa en favor da vivenda protexida e de que haxa máis demandantes de vivenda protexida en Ponteceso. Recentemente publicouse que en toda Galicia había unha explosión de demandantes de vivenda protexida por todos estes anuncios que se están facendo de máis vivenda protexida en todas partes. Digamos que esta falta de demandantes ou de ese ascenso de demandantes en Ponteceso pois revela que temos unha decadencia, como decíamos antes, e poñemos varios exemplos que non vamos a repetir agora, non? Pero bueno, vamos a decir en tono positivo que para fixar poboación era para promover empleo de calidad, é importante atraer a habitantes xóvenes, a profesionais, a familias en idade laboral, e para iso hai dúas cousas fundamentais: emprego e vivenda. Se tes emprego, pero non encontras onde vivir, porque os sitios, a vivenda turística ou o tema da vivenda de temporada na costa é unha explosión, entón a xente, inda que teña emprego, non se vai a quedar a vivir aquí. E tamén, se non encontran unha maneira de ter unha vivenda digna, pois tampouco van a quedar a vivir. Entonces, decimos nesta moción que hai que ter iniciativas a nivel local para rehabilitar patrimonio público que está en desuso. Vivendas dos mestres que están desafectadas, antiguas unitarias que agora están en desuso, casas de peóns camiñeiros que tamén se poden destinar a vivenda. En calquera caso, creemos que o alcalde ten que xuntarse coa Consellería de Vivenda da Xunta e ofrecer solo público para a construción de vivenda protexida. E tamén que temos que facer unha campaña municipal para facilitar que moitas familias xóvenes e persoas en idade laboral prioritariamente podan apuntarse como demandantes de vivenda protexida. Se non temos unha estrategia municipal de vivenda, estamos prexudicando o noso desenvolvemento. Por iso promovemos tan só 2 acordos, e aquí estamos favorables a debater ou a transaccionar calquera deles para poder alcanzar un acordo unánime. O primeiro acordo: o Pleno do Concello de Ponteceso insta ao alcalde a solicitar unha reunión urxente coa Conselleira de Vivenda da Xunta para ofrecer solo público para a construción de vivenda protexida. E nós facemos unha proposta concreta. Xunto a Galiña Azul e o Centro Cultural de Ponteceso, en pleno casco urbano, hai un terreo que nós calculamos que pode ter en edificabilidade, non en superficie, pero sí en varias alturas, 2.000 metros cuadrados edificables.
Entonces, esa sería a primeira proposta. E a segunda proposta é instar ao alcalde a rehabilitación de patrimonio público municipal que está en desuso para construir vivenda asequible. Como dixemos antes, non imos repetir esa serie de edificacións que se poden utilizar. E á vez promover unha campaña, vale? Como sexa, pois nos medios de comunicación, con cartas, para que se aumenten as persoas solicitantes de vivenda protegida, sobre todo esos aspectos de población, é dicir, podemos falar coas empresas, pois que traballadores tedes, esos traballadores necesitan vivenda, pois que saiban os traballadores das empresas de Ponteceso que, no caso de vir a traballar aquí, que poden pedir unha vivenda protegida e anotarse como demandantes, vale? Eso favorecería que as empresas teñan traballadores e máis que que aumentaran os veciños e veciñas de Ponteceso, non só dos centros de Corme e Ponteceso, sino de todas as parroquias, e que, ademais, que haxa máis nenos nos colexios, algo fundamental para o noso futuro como concello. Moi ben. José Manuel, ten turno da palabra. Ben, de acordo na segunda parte da exposición sobre o tema de recuperar as vivendas dos mestres, as casinhas de Pedro Camineros, etc. Pero o gran problema, estamos falando do tema da vivenda como se estiveramos, eu que sei, en Madrid, en Barcelona, onde hai problemas e aquí, por desgracia, non temos tantos problemas, o que temos é problemas porque non temos xente que xente hai, que non hai sitio, non hai traballos para que aumente a poboación. E o que temos que intentar é buscar pois que o polígono, a segunda fase do polígono vai para diante, é dicir, dinamizar de algún xeito, porque aí sí que estou de acordo algo con Lois, que o Concello está de capa caída, por moito que algún queira decir que é hostia, pois estamos mal. E vamos mal e non se lle ve futuro. Entón, para que haxa futuro é necesario que haxa xente xoven que veña a traballar e unha vez que veña a traballar, bueno, pois habrá que mirar o problema da vivenda, se é que o hai, porque recordamos, a ver, eu tampouco teño datos, pero se aquí no Concello de Ponteceso había 9.000 persoas, bueno, 12.000 hai 20 anos, e agora somos casi 5.000, ten que haber por aí vivendas, moitas vivendas que se poidan abañar. E ten que haber, non xa buscar facer unha construcción, que tamén podría ser, non? Pero primeiro aproveitar o que hai, buscar que a xente viva no rural, nas aldeas, e para iso fai falta traballo. Antes da vivienda fai falta traballo, despois a vivienda. Ben, Fátima, ten turno a palabra. Eu votarei a favor. É evidente que si hai un problema de vivenda, aínda que se queira pensar o contrario. De feito, saía en prensa hai poucos días que empresarios están rehabilitando vivenda para que podan vir a habitalas empregados que van traballar nesas empresas, co cal necesidade de vivenda sí que hai. Polo tanto, non vexo ningún problema nesta moción e votarei a favor. Roberto, ten uso a palabra. Presentanos o Grupo Municipal do PSOE unha moción que ten un título, en principio, moi bo, pero non estou de acordo ca exposición de motivos, casi na súa totalidade, algunha cousiña así, e entonces, pois, podo considerar que é demagóxica, é moi populista, como é casi a totalidade, pois vexome na obriga de votar en contra desta moción. Moitas gracias. Juan Ramón Torrado, ten uso a palabra. Dixemos en varias ocasións que cando viñeran mocións presentadas que consideramos mocións
partidistas de partido de exposición. De feito, como dixemos ao Tesoro, o alcalde pode afirmar que lle dixemos tamén que nós non íbamos entrar nese show e que nós vamos votar en contra. Ben. Demandantes de vivenda no Concello de Ponteceso na anualidade 2025, un demandante. Un demandante por escrito, por registro. Poboación de Ponteceso, 1986, 8.607, de 1986, a día 12, 5.318 contabilizados no 24, a día 12, 5.308. Hai unha caída de población desde o ano 1986 de 8.600 persoas, a día 12, a 5.300. Reunión coa conselleira. Mantivemos unha reunión coa conselleira fai un mes e medio, máis menos, antes das Navidades, e volveremos a ter unha reunión coa conselleira no mes de finales de febreiro, que entendemos que acabaremos a senda de Pazos e temos unha reunión pendiente a conselleira para falar de outros asuntos. Non sei, estamos pedindo axudas para rehabilitar casas dos mestres, pero tampouco, un pouco, como dixo Roberto, esta moción que usted trae aquí, usted mismo, a Casa dos Logueiros, fomos nós quen lle cambiamos o uso a esa casa, e usted mismo, a Casa dos Logueiros, intentou que fora un museo do agro, e agora ven aquí e dime a min que ten que ser unha vivenda. Isto é que non ten xeito. Iso fixo usted estando aquí fai moi pouco tempo. Fai moi pouco tempo usted foi e pediu a Xunta un cambio de uso da Casa dos Logueiros para convertirla nun museo do agro. E agora ven a min e dime que temos que facer ali unha vivenda. O primeiro que vamos a intentar, a ver se o conseguimos, é empezar cas casas dos mestres. Estamos intentando, este ano vamos a pelear, parece que vai salir unha línea de axudas, e vamos a intentar seguir rehabilitando. Vale, doulle a razón a José Manuel, que me parece que é un bo sitio para tirar e rehabilitar vivendas. Pero nós, isto parécenos, como ben dixo Roberto, algo propagandístico. Hai un demandante no Concello de vivenda, atendiuse esa demanda, estamos esperando a ver se salen esas subvencións, e se salen as subvencións presentarémonos para seguir reformando vivendas. Nada máis. Van a votar a favor? No. Ben, votamos en contra, razoneille porque votamos en contra. Ben, ten un turno de 3 minutos. Moi ben. A vivenda aparece como o primeiro problema en todas as enquisas que se fan a nivel de España e a nivel de Galicia. Ponteceso non é unha excepción. Mire, eu pidolles que reflexionen ese voto contrario. Mentras estaban falando, eu entrei no portal de España que ten máis visitas, que non hai que dicir o nombre. Ben, pois puxenlle casas e pisos en alquiler en Ponteceso. Saenme 4. Pois mire, das 4, 3 son de alquiler temporal. Non son de alquiler permanente. É dicir, que só hai unha vivienda, nada máis, vale? Só hai unha vivienda, veremos a ver se é de alquiler permanente, que é unha casa, un chalé independiente, pon cerca de Ponteceso, pero é nunha zona rural, e piden 850 euros ao mes. A ver, si en todo o Concello de Ponteceso só hai unha vivenda permanente en alquiler e de 850 euros ao mes, vanme decir que non hai unha necesidade de vivenda asequible en Ponteceso? De verdade que non poden deixar atrás outras cousas, digamos, que non teñen que ver co interés público, vale? Partidismo, porque o PSOE trouxo a moción de vivenda, porque o PSOE foi quen rehabilitou cunha axuda da Xunta, pero unha aportación importante as dúas vivendas de protección social que hai agora en Ponteceso, no entorno do Colexio Eduardo Pondal,
Pero deixar ese partidismo aparte, estou-lles falando dunha realidade, que só hai unha vivenda en alquiler en todo o Concello e piden 850 euros ao mes. Entón, a ver, de verdade, vamos a defender aquí o interés público. Esta reunión costalle cartos aos veciños, polo que son as indemnizacións por asistencia a pleno. Este é un pleno ordinario que xa se tiña que celebrar en xaneiro, xa vamos a febreiro, xa vamos con retraso. É cada 2 meses. Que decisión máis importante temos hoxe en día que conseguir que unha das 4.000 vivendas que anunciou o presidente da Xunta, mire, do seu partido, Alfonso Rueda, dixo que iba a facer 4.000 vivendas protegidas en Galicia. Ponteceso non merece unha sola desas 4.000 vivendas. Habendo só unha vivenda en alquiler e a 850 euros, de verdade que non temos necesidade de vivenda en Ponteceso? Pois, por favor, reflexionen e cambien ese voto contrario, porque ese voto, é dicir, independentemente da exposición de motivos que pode ser retirar, a esos 2 acordos podemos transaccionalos, pero demostramos, primeiro, que temos suelo público para ofrecerlle a Xunta que nos faga algunha desas 4.000 vivendas. E segundo, que temos un problema de vivenda, que calqueira que queira alquilar en Ponteceso permanentemente, porque traballa nunha empresa, como dixo Fátima antes, mencionou unha noticia de prensa destos días, non hai vivendas en alquiler prácticamente en Ponteceso. Entonces temos un problema de verdade. Hai moita vivenda de temporada, turística, en Booking seguro que si, ou nestas Airbnb Booking seguro que si entras, hai 200 vivendas en Ponteceso, pero permanentes, unha sola, 850 euros. Entonces, de verdade, abran outro turno de palabras, se remato, e cambien ese voto, porque a vivenda é un problema en Ponteceso tamén. O problema é internet. Juan Ramón, por favor. Xosé Lois, comprometíme comigo mesmo a non votalo do pleno en toda a legislatura. Cando este estaba aquí, exixía respeto. Pido o mesmo respeto cos tempos. Vale, non me importa nada, deixeille 15 segundos máis, como deixo a casi todo o mundo. Vale, non teño problema, pero cando lle mande calar, cale. Ben, segundo turno, se non ten algo máis que decir. Fátima, Roberto, Juan. Ben, votacións, votos a favor, votos en contra, abstencións. Ben, vale, Xosé Lois expoña a seguinte moción que trae ao pleno. Moi ben, con motivo da conmemoración dos 100 anos da morte de Pablo Iglesias Pose, e como é unha persoa moi relevante non só pola fundación do Partido Socialista, sino tamén dun sindicato histórico como é a Unión General de Traballadores, e por todo ese traballo a favor da democracia, nós creemos que sería moi oportuno acordar darlle o nome a unha rúa ou un espacio público da nosa cidade, igual que hai en moitos outros lugares. A Plaza de Pablo Iglesias na Coruña é unha plaza moi grande que hai na zona do Castrillón e cerca de Monelos. E eu creo que se se fai isto gobernando un alcalde do PP, incluso daríamos unha idea dun concello tolerante, onde non se respetan as ideas de todo o mundo e onde hai unha certa, digamos, cando se trata de chegar a acordos, pasamos por riba das siglas e incluso facemos gala dun certo talante. Creo que sería oportuno. Entón, nos, con motivo dese centenario, traemos esta proposta. Ben, por favor, votamos a súa inclusión. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Ben, Xosé Lois pode facer exposición de motivos. O que dixemos, non temos nada máis que engadir. Moi ben, José Manuel, ten un turno da palabra. Ben, notase ben que é un copia-pega do que acaba de dicir que era nesta cidade
O sea que, a verdade, non sei en que cidade se atopa vostede. Para nós, pois, este momento, digamos, de guerra fratricida entre grandes partidos, pois non creo que sexa boa cousa andar remexendo en temas, digamos, partidistas. Creo, sinceramente, que en Ponteceso é moito máis normal pois que, por exemplo, o Carreixo da Mampeluda siga sendo o Carreixo da Mampeluda e non andar buscando nomes de outro lugar, ou, que sei, o Currás ou a Bouza. Temos suficientes nomes, toponimias en Ponteceso para non buscar pois cousas artificiales que nada teñen que ver con Ponteceso, por suposto respetando sempre a persoa da que falan, pero non nos di nada. Dicir, que se chame Pablo Iglesias a unha rúa, pois non ten alá moito sentido en Ponteceso. Non nos é en outro sitio, pero aquí non, desde logo. Fátima, ten turno de palabra. Sí, eu, en primeiro lugar, voume sumar a ese tirón de orellas que facía o compañero de APIN. Cando traemos mocións que xa nos veñen propostas, pois é interesante e moi importante revisar e adaptar. Entón, facer referencia á nosa cidade, pois, non sei, adaptémolo por a nosa vila ou alguna cousa así, por estética e por seriedade. Aproveito esta moción, señor alcalde, para instarlle a que cumpra outra moción que se aprobou hai un ano neste pleno, na que estábamos de acordo a maioría do pleno en dar recoñecementos á figura de Castelao e tamén pedíamoslle unha rúa para a figura de Castelao. Por último, manifestar que votarei a favor de que Ponteceso teña un recoñecemento para Pablo Iglesias, que a día de hoxe pode ser o único socialista que lle queda ao PSOE. Roberto Andrade, temos a palabra. Bueno, primeiro quero recoñecer a nivel personal a figura histórica, tanto política como democrática, de Pablo Iglesias. Creo que hai moi poquinha xente que o poda poñer en duda, pero comparto tamén o argumentario do compañeiro de APIN, conforme que, a ver, Ponteceso, pois a súa ligazón con Ponteceso non existe e non podemos entrar nese xogo a día de hoxe. Moitas gracias. O Partido Galego ten turno da palabra. Igual que antes, volvemos a ver unha moción partidista, respetando sempre a persona de Pablo Iglesias, incluso respetando o Partido Socialista e todos os seus votantes. Considero que se no Concello temos que buscar nombres para poñerlle a calquera calle, temos personas do Concello que meritoriamente poden levar o nombre de calquera calle sin chegarmos aos extremos de creer partidariamente cada un dos seus. Vamos votar en contra. Ben, o voto do Partido Popular tamén vai ser en contra. Votación, votos a favor, votos en contra, abstencións. Ben, seguinte moción, Xosé Lois. Ben, das tres mocións que nos permiten presentar nada máis o regulamento, a terceira moción quixemos que fora relativa á solicitude da Consellería de Educación dun plan de investimentos nos centros públicos educativos de Ponteceso. Ben, votamos a súa inclusión no orden do día. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Xosé Lois pode facer a exposición de motivos. Moi ben, moitas gracias polo apoio á inclusión. Para nós, os centros públicos de Ponteceso viron moi mellorada
a súa accesibilidade nos 8 anos que gobernou a esquerda en Ponteceso. Non só polos investimentos que fixo o Concello, moito máis alá do mantemento o que nos obriga a lei, sino por unha política de demandas á Consellería de Educación moi activa. Entón vimos grandísimos avances en Ponteceso que os propios centros educativos decían que non se reconocía tantos anos de deterioro, pois uns cambios tan importantes nos colexios. Ben, pedimos apoio xa no pleno de Ponteceso para que se conseguira un ciclo formativo de grado superior que permita que o alumnado do grado medio sociosanitario continúe a súa formación no IES de Ponteceso. Xa o temos pedido e volvemos a reiteralo. Ben, vemos agora grandísimos problemas nos centros públicos. Hai pouco manifestáronse no IES de Ponteceso por unhas aulas inutilizadas por pingueiras dun tellado deficiente, pero un tellado que leva moitos anos necesitando reparación. No propio IES non se completou o aillamento térmico dos edificios, só se fixo a fachada que dá á rúa. E hai moitas carencias en obras. Algo que tamén pasa no CEIP Eduardo Pondal, que necesita unha rehabilitación integral. Por exemplo, os baños que ten, ainda son estos que teñen a cisterna arriba de tirar con a cadea, e están moi mal, non están adaptados. Por exemplo, o alumnado de infantil non están integrados nas aulas, como noutros colexios moi cerca de Ponteceso, no que para que os nenos pequeniños poidan ir ao baño, pois están comunicadas coas aulas, teñen uns cristales que o mestre ou a mestra pode ver o pequeno mentras vai ao baño sin perder de vista o resto da clase, etc. Ben, o CRA, pois tamén vemos que hai certas carencias, é un centro, Nosa Señora do Faro, que destaca por iniciativas moi innovadoras, tamén por montar a AMPA un comedor, pero agora os nenos e as nenas que están anotados a esta actividade quedaron sin o parque que tiñan aquí ao lado e xa levan tempo, máis dun ano, sin poder sair a un parque que estaba con cintas de policía e clausurado. Está claro que leva tempo así, pero agora sí que necesita unha atención e un investimento. Por todo iso propoñemos dous acordos moi sinxelos e pedimos aquí que nos apoyen, polo interés público. O primeiro acordo é instar ao alcalde a solicitar unha reunión urxente co Conselleiro de Educación da Xunta de Galicia para conseguir este verán, incluso xa este verán, un plan de investimentos para os centros públicos de Ponteceso. E segundo, instar a Consellería de Educación, o Pleno de Ponteceso, a autorizar que se implante un ciclo formativo de grado superior que permita ao alumnado de grado medio sociosanitario continuar e completar a súa formación no noso IES, no IES Ponteceso. Ben, José Manuel, temos a palabra. Totalmente de acordo. Fátima, temos a palabra. Sí, totalmente de acordo coas peticións. Principal, hai unha cuestión que está moi de actualidade, que a min se me ven trasladando dende decembro como mínimo, que é o tema das pingueiras do IES. Eu non teño fillos nin fillas, pero non sei se os pais e as nais de Ponteceso que lles parece que os seus fillos e as súas fillas vayan ao instituto e teñan que ter un cubo para recoller as pingueiras. A min pareceme absolutamente lamentable o estado ao que se deixou chegar esa cuberta. Dende logo é absolutamente imprescindible que se tomen medidas de forma inmediata, non para o verán. É necesario que se faga unha intervención inmediatamente. Roberto Andrade, temos a palabra. Comparto esta moción e votarei a favor. Juan Ramón Torrado. Ben, por parte do Partido Popular mantivemos xa unha reunión co conselleiro, explicamos as deficiencias que había en todos os colexios
e estamos pendente dunha segunda reunión. En canto ao CRAC, que usted nos di do Parque da Unitaria, foron os propios pais do CRAC os que nos pediron liberar ese parque. Entón, podía preguntar aos pais por que formularon esa petición, pero fomos nós, a petición deles, quen liberamos o parque e está no seu estado actual, que non quita que deberíamos de intentar facer algo. Poñer algo de sombra para cando veña a primavera. De todas maneiras, quero recordar que vamos a sacar a licitación nos próximos días, porque din que non fixemos nada. Nos próximos días recibimos unha subvención e vamos a sacar a licitación todo a reforma da guardería, que tamén é un centro do colexio ou do concello. Entón, bueno, a Xunta ten que apostar máis polos colexios de Ponteceso, é obvio. Vamos a intentar chegar a un acordo co conselleiro, pero a día 12 a realidade é que o único que temos conseguido é a obra da guardería. Espero podervos dar noticias tan pronto manteña a segunda reunión co conselleiro. Van votar a favor da moción? Sí, votaremos a favor. Gracias. Ben, votaremos a favor. Mañán chama usted os seus amigos de Carballo e diga que saliu isto gracias a usted. Ben, votos a favor desta moción. Votos en contra, abstencións. José Manuel, por favor, o teu sentido do voto? Por favor. Vale. Ben, pasamos ao turno de preguntas. José Manuel, ten o seu turno. Preguntas. Bueno, hai máis de 8 meses Hai máis de 8 meses falou vostede que ia implementar un programa para que os concelleiros e concelleiras poidesen ver as resolucións día a día. Non sabemos máis. Que pasou? Segunda pregunta. Por segunda vez, a que se debe que o aparcamento detrás de día non este rematado? Moi ben os sinais con aviso de cámaras, pero as cámaras? E gracias tamén por dicir que ia poñer árbores en dito aparcamento, ou están en semente. E terceira pregunta, además de contar nas redes que hai xente que deposita refugallos por todos os camiños, entendo que haberá que recollerlos. Enténdeme ben por onde vou. Ben, Fátima, faga as súas 3 preguntas. Eu, en vistas de que nos últimos plenos aos que poida asistir non houbo respostas, non teño preguntas que facer, porque tampouco trae a resposta para o seguinte pleno, pois abstéñome de facer preguntas. Ben, Roberto Andrade. Partido Galego. Xosé Lois, as súas 3 preguntas, por favor. Moi ben. A primeira, ímola suprimir, porque pregunta polo tema da aportación do Concello, saneamento e abastecemento da Bouza e Lestemoño. Vale, entonces esa pois xa se falou, aínda que non houbo demasiada concreción, pois, como xa se tratou, imos centrarnos noutras 2 preguntas. Van a facer a festa marisqueira en Semana Santa, rectificando a decisión de non facela e deixar pasar esa temporada alta? Esa era unha das preguntas. E a seguinte pregunta, algo que vamos a insistir ata a saciedade, é se fixeron algunha xestión, como está aprobado en pleno, para conseguir financiamento da Xunta para actualizar o plan xeral. Vale, queremos favorecer aos prexudicados polas alegacións ao antigo plan que non foron atendidas e favorecer
que se construa vivenda en Ponteceso. Queríamos saber se fixeron algunha xestión coa Consellería para saber se nos financian esa modificación do Plan Xeral. Ben, respondemos as preguntas de todos. José Manuel, non sei contestarche a primeira pregunta, pero ao programa de resolución sei que houve unha modificación, pero non sei cal foi. Contestareiche, pido mañán información e pasaremosche. O aparcamento do día está totalmente terminado, falta a instalación das cámaras, que non poidemos acometer antes de finales de ano. De certo, o próximo martes teño unha reunión ca empresa que nos aconsegue un pouquiño como poder proceder á instalación das cámaras. En canto ao aparcamento, está totalmente terminado. Vamos a facer estes días unha instalación de volardos que está pedida polos veciños e a rampa da entrada modificarase e hormigonarase. Temos que recordar que é un comodato, que non é un terreno municipal. Entonces, o porcentaxe de inversión que podemos facer aí é totalmente limitado. A mí tamén me gustaría ter o aparcamento totalmente aglomerado e con moitas outras cousas. Pero, quero recordar que durante os seus mandatos ese aparcamento tiña unha cadea. Non se podía nin aparcar. Non se podía aparcar. E nós, concelleiro de obras, a máis un servidor, fomos á casa que tiñamos que ir e pedimos autorización para abrir o aparcamento. Concediusenos esa autorización, firmamos un comodato e agora invertimos ali o que nos autorizou a intervención. Igual que vamos facer na avenida de Anllóns. En canto aos refugallos, tan pronto nos comunican os refugallos, podemos tardar máis ou menos, pero estamos intentando recollelos todos. Eu non sei se estamos sendo moi áxiles nesa recollida, pero que sí, estamos atendendo todas as demandas que nos chaman, todas. Preguntas do PSOE. Festa marisqueira? Non o teño valorado. O que sí, lle vou a comentar, porque isto doiume, que me diga que marcho de vacacións. Voulle recordar unha cousa que fixo usted o día 29 de setembro de 2019. Xa lle dixo varias veces que o histórico mata o vostede a máis os que o acompañan. O 29 de setembro de 2019, este señor que está aquí, a máis algunha persona máis que o acompaña, determinaron que Ponteceso necesitaba un pleno. Un pleno pouco importante. Un pleno donde a nova corporación, casi nova, levaba pouco máis de 2 meses aquí. O señor alcalde marchase a Cerdeña de vacacións e deixa o seu equipo, como din aquí, tirado. Pero sí, que levanten un estrés judicial de 362.084. Isto non lle fixo usted ao pueblo. Isto xa determina quen é usted. Usted fixo aos seus propios compañeiros. Usted traicionou aos seus propios compañeiros. Eu non vou traicionar nunca un compañeiro meu. Non. Eu sí que vou ir de vacacións, xa o digo, non vou a perder as miñas vacacións. Xa lle dixo en doutras ocasións. Pero usted, que tanto me critica a min por ir de vacacións, resulta que vai, é o agravante que deixa o seu equipo levantando un reparo de casi 400.000 pavos. Isto está aí abaixo, pódese ver. Entón, cando sepase presupuestariamente que estamos traballando neso, é capaz o Concello, non eu, é capaz o Concello de facer algo en Semana Santa, farémolo. Pero, sempre, sin deixar as facturas pendentes. Se facemos unha paella en Semana Santa, pagarémola, como estamos facendo con todas as facturas que nos sacan. Ben, pasamos ao turno de robos. Podo contestar por alusións? Non.
Pasamos ao turno de rogos. Xosé Manuel, ten o turno da palabra. Sigo co tema da factura nos listados. Para min é moi importante, é fundamental que nas facturas, nos listados das facturas que se pagan, veña explicado de que vai, porque eu xa lle digo, últimamente, nas últimas... Vai a responder a interventora despois, vale? Nas últimas resolucións, vense, como dixen antes, xa non... Bueno, esta... que contrataban a distintas empresas para facer informes, pero con informes, asesoramento, sin máis. Outro rogo é saber se vai haber algunha vez un pleno ordinario na data adecuada, porque hoxe non será porque había documentación que chegaba tarde. Outras veces sempre di que faltaba algo para un proxecto e tal, pero hoxe non había nada, por lo tanto non sei a que se debe o que nunca coincida co día de hoxe. E a última é o tema sobre, digamos, a publicidade nas redes que ponen ustedes e que, digamos, que están as opinións de xente, non están falando de persoas que non poñen o seu nome, senón de xente con nome e apelidos e que desaparecen rapidamente das redes sociais. É dicir, aquí parece que estamos en outras épocas, en outros momentos. Nada máis. Fátima, ten turno para os seus 3 rogos. Eu non tiña pensado facer ningún rogo, pero voulle facer un. No caso, eu tamén considero importante elaborar un programa de atracción turística en Semana Santa, pero rógolle, por favor, que non repita o mesmo tipo de actividades que se fixeron que non considerei apropiadas noutros momentos. Roberto Andrade ten Partido Galego. Xosé Lois ten turno para os seus 3 rogos. Ben, en primeiro lugar, antes non deixou falar, a pesar de ter alusións ao tema de vacacións persoais, que tampouco creo que pinten nada, pero bueno, non contestou a pregunta de que xestións fixo o alcalde para conseguir da Xunta financiamento para a actualización do plan xeral e favorecer a persoas prexudicadas por alegacións que non foron atendidas e favorecer que se construa vivenda en Ponteceso. Non sei se quere responder ou... Si, voulle responder. A culpa miña, olvídeme de responder, pero voulle responder. Fago os seus rogos. Moi ben. O primeiro rogo refírese ao Museo Etnolóxico de Galicia, destacando que é unha actividade moi orixinal, única en Galicia, que atrae moita xente a Ponteceso. E, bueno, nós queremos que non hai que crear liortas igual que se fixo co Macmo, sino que hai que colaborar para que as cousas que hai en Ponteceso que atraen visitantes sigan funcionando. Entón, non só lle pedíamos que colaborara para que siga sendo un éxito de atracción o Melga, sino incluso colaborar para que o Melga mereza unha distinción, porque, por exemplo, ahora a nivel estatal hai unha distinción que se chama Premio Nacional do Xogo e queremos que encaixa moi ben o proxecto do Melga con ese recoñecemento. O seguinte rogo, como dixemos antes, que se cuide o relleno en Ponteceso, vale? Creemos que é moi importante que os bancos que se puxeron aí cando foi a obra do relleno, para que se sente a xente, vale? Para que se senten os veciños que están aí esperando, os que collen o autobús todos os días para ir á escola, e as familias, vale? Agora só quedan 2 bancos e os demais apartáronse, non? Para que sirva a outros propósitos, digamos, esa marquesina. Creemos que hai que repoñer os bancos para que haxa máis sitio para sentarse. Temos un concello cunha poboación maior, moi amplia, máis da metade da poboación de Ponteceso ten máis de 60 anos, vale? Creemos que hai que aumentar os bancos e non quitalos, e menos cun inverno como o que estamos vivindo.
E despois destacamos, pois, por exemplo, que na ponte de Ponteceso leva o alumbrado estropeado máis dun mes. Non sei se é cuestión de Ponteceso, de Cabana, dos dous concellos, da Xunta de Galicia, é dicir, preocuparnos un pouco que pasas por unha ponte, xa é estreita, entre muros de pedra, é dicir, hai unha peligrosidade vial, pois preocuparse, non? Se levamos un mes sin alumbrado. E dixemos antes o tema de manter a marquesina. Entonces, rogamos atención ao que é a Praza do Relleno, porque é un sitio moi importante. E por último, as cousas que están sin arreglar nas parroquias. A ver, no Couto, donde está o Pondal, romperon as pedras, sin duda arrimáronse coches ali que non debían, e romperon unhas pedras que hai ali ao lado do Pombal da Rectoral. Pois hai que reparar esa zona, e ao mellor hai que poñer uns volardos para protexer ese elemento patrimonial, que non os coches non volvan a arrimar, pois se non son volardos de ferro, pois polo menos estos que son de goma, que o condutor, a condutora, cando dé a marcha atrás, se toca o volardo ese de goma, pois xa ve que está tocando en algo. Entonces, pois é un aparcamento que se utiliza moito, non só nas celebracións do Couto, pois cando hai misas, enterros, etc. Pois entonces pedímosles atención a esas pequenas obras, a esas pequenas reparacións que hai pendentes en moitísimas parroquias e lugares de Ponteceso. Ben, para responder e terminar o pleno, ben, en canto ás facturas, José Manuel vaixe responder a señora interventora. Estaba viendo el programa contable y el decreto sale del programa contable. El concepto que pone es lo que cabe en el cajetín del programa. Es inviable, con los medios materiales que tenemos, poner más explicación de la factura. Por supuesto que toda factura está a disposición de cualquier concejal, entonces podéis ir a la tesorería y podréis ver, bueno, la gran mayoría son facturas electrónicas, entonces, pero podréis ver esas facturas. Vale, y la explicación de alguna factura, si no viene clara, pues habría que pedírsela al concejal correspondiente o al alcalde, que son los que firman las facturas de conformidad. Toda factura que está aprobada y pagada recibe la conformidad o bien del concejal o bien del alcalde o del empleado público que la pidió. Pero es materialmente inviable con los medios que tenemos, porque el volumen de facturas a lo largo del año pues puede ser a lo mejor 3.000 facturas, entonces sería inviable. Ben, por responder en primer lugar a primeira pregunta que me fixera Xosé Lois e que me olvidei de responder, o do plan xeral, estamos traballando neso, pedimos ofertas, vale, esperemos que antes do primer trimestre teñamos as ofertas esas e a ver por onde van os números. Pero subvención da Xunta? Non falei dexo coa conselleira. En canto ás auditorías, José Manuel, as auditorías que fixemos, sabe os de ben que son, se non me olvido, son agua, luz, auditoría de maiores e non me acordo se fixemos outra máis que foi basura. Vale? Esas son as auditorías que se encargaron no Concello, creo que foron 4 ou 5. Pleno ordinario, en data adecuada, ten razón, asumo erro, por distintos motivos, nada máis que imputables a miña culpa, pois o pleno tiña que haber feitose na semana pasada e foi culpa miña. Publicidade nas redes. O Concello, ou este equipo de goberno, toma a decisión no seu momento de facer publicacións e non entrar en ningún debate, nin deixar que se convertan as redes do Concello pois en non sei, que chamarlle. Entón, non vamos a cambiar eso, vamos a seguir así, informaremos, respetaremos todas as opinións, pero non se convertirá as redes do Concello pois en algo que creo que dista do que queremos. BNG, elaborar un programa de atracción turística. Douche razón, non sei ben o que facer en Semana Santa, pero todo se resume ao final nunha parte económica, vale, que hai que afrontar e non sei moi ben aínda con que margen vamos a poder xogar. Estamos traballando con algunha xente, pedíndolle opinións, pero, bueno, teñen un custe. Vale, é un custe que non sei.
teremos informado, vale, pero vai-nos a costar. Preguntas do Partido Socialista. Melga. Non temos ningún problema con Melga. Roberto Andrade, sabio, que me axudou moito con isto, que temos total sintonía con Ricardo. Mantivemos todas as reunións que ele nos pediu. Ricardo estivo enfermo a Navidades, non podemos chegar a formalizar o convenio, hai predisposición máxima, e rogaríalle que respondese se usted falou con Ricardo para decir o da Liorta. Ricardo dixo a vostede que estamos en Liorta con ele. Rogaríalle que lle dixera a xente. Porque usted isto saco da Voz de Galicia. Vale? A Voz de Galicia, unha vez máis, a Ponteceso faille daño cando usted non goberna. E intenta deixar un mensaxe de que hai liorta con Melga. Non hai liorta ninguna. Non hai liorta ninguna. Estamos falando totalmente con Ricardo. Temos totalmente encauzado o convenio, salvo que haxa un cambio nos plans que habíamos falado, tanto Roberto como eu con Ricardo, vamos a chegar a un acordo sin problema. O que non vamos é facer o que este fixo co Magmo. Xa lle dixo que eu poucas veces dou volta atrás. Entón, obligoume a revisar, obligoume a ir para atrás, moitísimo. E usted critícame a min, pero usted ten que saber esta xente toda que está aquí, a pena que non houber aquí os 5.000 personas do Concello, para saber como actúa usted a máis os que o rodean. Isto é o anterior convenio que usted decía que estaba formalizado polo Concello. Isto é o anterior convenio que había con Magmo, que vostede nunca pasou a rexistro, que vostede nunca chegou a elaborar. Dicía a elas que sí, pero ve por quen está firmado. Está aí a súa firma. Está aí a súa firma. Non está. Ainda máis grave, pedille un dictamen á Diputación, que encontreino tamén, porque eu son terco, Se lle digo usted que ten comigo un problema, que eu son moi terco. Entonces, andou bombuceando, encontrei que usted lle pide a Diputación un informe para darlle outros usos ao Magmo. En cambio, ahora a min acúsame de que quero destruir o Magmo. Non. Fai poucos días visitou un xente importante, saliu na prensa, viu-no? La Real Academia Gallega de Bellas Artes detecta deficiencias moi graves en el Magmo. Non uns matados, Real Academia Galega de Belas Artes. A xente máis formada en museos. E ven e di o que dicía o alcalde, a máis o equipo de goberno. Vale? Esta xente do Magmo ou acomete as peticións que nos lle dixemos ou ten que desaloxar o Magmo. Iso teño claro. Pero usted non lle diga a xente que tiña un convenio firmado, porque as engañou. Nunca chegou a formalizar. E así o fai este informe, que lle pedín a Secretaría máis aos técnicos do Concello. Vale? Informo un funcionario do Concello que é consultado e revisado o TEDEC, a plataforma da Diputación empregada para este tipo de administración, para xestionar os expedientes administrativos de forma electrónica, non consta no mesmo aberto ningún expediente relacionado coa aprobación do citado convenio. Isto é como actúa vostede. Vostede chega a un acordo, collo, dille a elas que sí, e pois non o pasa nin por rexistro. Está firmado por unha das partes, nada máis. Vale? Eu non fago eso. Eu senteime, dixenlle a elas as cousas que tiñen que modificar, sencillísimo, temos que adaptar todos. Nós non queremos que marche o Magmo, para nada queremos que marche o Magmo. Insistimos, queremos que o Magmo siga en Corme, pero adaptándose as normas. Ten que ter unha convivencia co noso técnico de museo, que para iso o trouxemos. O noso técnico de museo ten que poder aportar, e a maiores teñen que facer o seu seguriño e teñen que devolver as chaves ao Concello. Viu que di o informe da Real Academia? Liuno? Pois o informe da Real Academia di claramente que asumimos un riesgo innecesario para o Concello. Iso é o que di o informe da Real Academia.
Entón, cero debate co Museo do Xoguete. Ojalá Ricardo poda vir rápido, Raquel está traballando con el para que nos próximos días nos sentemos e o Museo do Xoguete siga en Ponteceso. O MACMO asume a primeira reunión que mantivemos con elas o que falamos, perfecto. Non asume, a porta xa saben cal é, a que teñen que coller, non hai volta atrás. José Manuel, por último, deixo un minuto. Nada, medio minuto. Resulta que acaba de dicirme un minuto que tiña. No, bueno. No, é que era para dicirlle precisamente que leva exactamente 6 minutos falando dunha cousa que non lle preguntaron. É dicir, non lle preguntaron absolutamente nada. Você leu esa pregunta? Que? Leu esa pregunta? Voulle ler a pregunta porque usted di que non me preguntaron, non? A ver, le. Sí, vou a ler. O Goberno Municipal e os grupos do Pleno que inste ao señor alcalde de Pontesa non iniciaron a nova liorta co Museo Etnolítico de Galicia como fixo co MACMO. En troques, instamos a garantir todo o apoio ao continuidade do impulso do Melga de Ponteceso que trae numerosos visitantes ao noso concello e eleva o nome de Ponteceso polo mundo en diante. Iniciaron a nova campaña para que o Melga sea reconhecido Premio Nacional do Xoguete. Isto acabo de lerlo, Xosé Lois, non me inventei, Bueno, vale, non lle estaba respondín. falando de que estaba falando? Respondínlle que non hai ningunha liorta co Concello, tal como el quedou, quere transmitir. Non hai ningunha liorta. É que facemos leva exactamente 7 minutos ou 8 falando do MAC, non do Melga. Creo recordar, Nombras o Melga na moción. Que? Nombras o Melga, o MACMO na moción. A moción de que? Non é unha moción, que é un roubo. É igual. Ben, sin máis, dase por terminado... Perdón, o tema do relleno pode comentar o dos bancos, o do alumbrado... Miraremos de poñer os bancos outra vez no relleno. E o do pouco, o do... Sí, sin problema. Vale, gracias.